Un total de 4 empresas traballan xa ou están a piques de facelo no Centro de Emprendemento de Outes, que ven de poñer en marcha o Concello, a través dunha axuda do Grupo de Desenvolvemento Local da Asociación de Loa, no que tamén se integra o Concello. Trátase de negocios relacionados coa comunicación audiovisual, o turismo e a arquitectura. Temos 4 propostas de empresas de distintos sectores, dende o sector que ten que ver coa comunicación audiovisual, unha persoa que traballa no oído da arquitectura, outro nos servizos turísticos. Bueno, temos varios sectores, varias emprendedores que xa están usando ou a piques de usar este centro, non? A proposta xorde da propia vontade do equipo de goberno dende a súa chegada á alcaldía de ofrecerlle a todas as persoas emprendedoras do municipio dun espazo de traballo, así como da asistencia técnica e o apoio necesario no proxecto de desenvolvemento e consolidación de novas iniciativas empresariais. Nos, no seu momento, ao inicio, cando chegamos ao goberno, xa creamos unha axencia de desenvolvemento local, contratamos unha axencia de desenvolvemento local que fai un traballo moi bo en materia de asesoramento ás empresas existentes como aos novos emprendedores. A partir deste mes de xaneiro, temos en funcionamento o Centro de Emprendemento de Outes, que é un espazo de coworking, que basicamente, bueno, pues é un espazo dotado de oficinas para que todos aqueles emprendedores, empresas, en este caso con menos de 3 anos de antigüedade, que estean dados de alta aquí en Outes, pues poidan ter un espazo, unha oficina, de forma, por un momento, gratuita. Máis adiante veremos, estamos analizando se aprobamos unhas tasas. O Concello non descarta ampliar nun futuro este espazo, situado na planta baixa das antigas escolas do Bosque. A maiores, este espazo que ten inicialmente, digamos, 6 postos de traballo, no futuro temos na planta de arriba a posibilidad de aumentalo a outros 6, e tamén contamos ao lado xusto, digamos, onde están estas oficinas, dunha aula que, digamos, é unha aula de apoio ao emprendemento, tamén no marco do coworking, non? Aí vamos a desenvolver cursos de apoio e asesoramento aos emprendedores e todo o que ten que ver coa dinamización da actividade económica, non? Polo de agora, o uso das instalacións é gratuito, cunha vixencia máxima de 2 anos, prorrogable por 2 períodos de 6 meses máis, se fora necesario.